creo que puñamos antes a noticia, non? Nos vímoslo, como moita xente na Voz de Galicia, que falaba deste home, Manuel Somoza, sí, non? Manuel Somoza, non? Rastreador de fincas, fincas que non aparecen, que non aparece o dono, non aparece a finca, non aparecen os marcos, porque hai xente que vai cos tratores e leva os marcos para a casa. E ele é capaz de encontralas. Nos gustou moito esta historia e queríamoslo que ele nos la contara de primeira man, e se vostedes teñen algunha consulta que facerlle ou están buscando unha finca, pois para iso está aquí. Hoxe ven a pintar a mona Land Rover Manuel Somoza. Que tal, Manuel? Benvido. Ben hallado, aquí estou. Esta será unha situación que che pasará algunha vez que vayas ás casas da xente e que te senten así na mesa como te estou sentando eu aquí. Bastante habitual. Non, tú vas á casa da xente ou veñen ao teu despacho? Normalmente vou á casa da xente. A xente non lle gusta sacar os documentos da casa. Siéntese máis cómoda, tendo os documentos Tú chegas á casa, da súa man. a primeira cousa, vamos facer, che digo, un café, queres un café? Graciñas. Ou che dirán, frites unha costilleta. E tú dirás, pero veño de comer, pero a costilla tamén a comes. E tú sentaste ali na casa ca xente e dime cousas que che... A ver, algunha das cousas que che pide a xente. O que é máis común, ou que é menos común. Un caso que che pasara hoxe ou onte ou... A ver, o cliente máis habitual, hoxe en día, son familias que fixeron vida fora do concello no que se trata, no que teñen as propiedades, non? Pois, por exemplo... Vale, que marcharon. Claro. E agora volven a non saben onde están as fincas. Isto pasou na miña casa. É dicir, eu empecé nesto porque quixen poñer en orden os 52 montes que había pois nos cupos dos meus avós, tanto paternos como maternos. Entón, claro, ti daste de conta, bueno, eu nacín en Noia, pero con 5 anos xa marchei a vivir a Coruña por cuestións de traballo do meu pai. Fixen toda a vida en Coruña, despois, bueno, acabei a miña formación académica. Estiven traballando en Vigo e cando faleceu meu pai, que foi no 2015, pois decidín volver un pouco a Noia para un pouco poñer en orden todo o que temos aí. Falas de fincas de teus avós. Sí, fincas do noso patrimonio familiar. Entón, a día de hoxe, os únicos dos Somoza, da parte paterna, que quedan Noia son eu. Teño miña nai en Coruña, a miña irmán maior en Santiago, a miña irmán pequena en Coruña tamén, e despois teño primos e unha tía en Madrid e en Valladolid. E como fixeche? Bueno, isto foi algo que empezou meu pai no seu momento. Meu pai quiso poñer orden nese tema. Pero claro, meu pai quixo poñer orden cando xa non estaba meu avó, que era un pouco que controlaba ese tema. E entón hai que ir aos veciños ou como se fai? Aí ti primeiro tes que coller os documentos que tes na casa, é dicir, ti tes pois os testamentos, os cupos, o que che tocou. Cupo que é? O cupo é, pois, por exemplo, teu bisavó tiña pois 20 fincas, non? E tiña 5 fillos. Pois formábanse uns cupos nos que a cada fillo lle toca pois esas determinadas propiedades que se asignan. Sí, eso hoxe en día todavía se fai. Non sabía eso dos cupos. Despois tamén hai o mellorado, é dicir, a persona que queda apoirado... Pero había 5 fincas, 5 fillos, era unha finca para cada fillo. Bueno, eso non sempre foi así. Moitas veces tiñas unha finca de 5.000 metros e tiñas 5 fillos, pois partías en 5 pedazos cada finca. Eso deriva no minifundismo endémico de Galicia. E cal era o problema? Que a xente non sabía onde estaban as fincas. Claro, ti marchastes de xove, por exemplo, con 30 anos. Pasa que eu traballei nas moi fuerte todas, entón eu acórdome... Claro, non me acordo de fincas que eran de meus avós, non me acordo, claro. Estuve nelas de pequeno, pero non me acordo. Mira, eu de pequeno só me acordo de ir unha vez ao monte, acórdome de ir ca miña tía avó Julia, co meu tío avó Chinto, pero se me tes que decir que me acordara onde estaba ese monte a día de hoxe, que igual fun con 14 anos, pero agora xente que estará na casa ahora dicindo, pero para eso está o catastro, non? O catastro non está registrado todo con seu numeración cada finca. Non. O problema é que moitas veces en catastro as fincas non se puxeron a nome do titular actual. É dicir, ti vas ao catastro e o 30% das fincas, pois en Noia, por exemplo, en Rústica, moitas delas, o 30% máis ou menos,
están baixo titularidade descoñecida, é dicir, non se sabe quen é o titular actual. Pero como non se sabe de quen é? Pois porque non se sabe, non se actualizou o propietario. Cando foi da herdanza non se pasou ao outro. Despois non sei que pasa, a comunicación entre notarios, catastro, que aí debe haber un limbo no que se perden as propiedades. Tal. Entón, que sucede? Se ti tes un 30% de fincas descoñecidas, despois un 40% delas están... Párate un pouco. Pero entón, cantas fincas hai en Galicia que son descoñecidas, que non se sabe quen é o dono? Non podería cuantificalas. En serio? Pero como descoñecidas, bueno, isto é algo estadístico. Ti consultas a catastro, que saque un listado, cantas fincas están baixo titularidade descoñecida... Mira o titular que estamos vendo aí. Casi 357.000 sin limpar son de dono desconocido ou ilocalizable. Moitas porque lle interesa que non o coñezan, porque xa tes que limpar, entendes? Vale. Claro, aí hai picaresca tamén, é dicir, a ti mandache o Concello unha carta conforme tes que rozar esa finca que tes chea de maleza e dis, mira, isto xa non o metemos no cupo do testamento do avó porque non quero eu ter que facerme cargo desto. Vale. Despois, o día que o recalifican e pasa a ser urbano, igual de repente xa te interesa limpar. Traballa foi, ó. Pero hai ese tipo de cuestións. Vaya lío, Pero, outra cousa, as fincas, polo menos eu cando era chaval, estaban marcadas. Sí. No, as fincas tiñan uns marcos, tiñan unhas paus a veces, despois pasaron a ter estacas de hormigón. Viguetas, medias viguetas, hoxe en día. Antes, a ver, aquí hai que cambiar o chip, é dicir, a nosa xeración non pisou o monte. Ti acordaste de mirar algún monte dos do teu avó cando eras pequeno, novo? cando era pequeno, pero xa non. A xeración dos meus pais tampouco se preocupou do monte. Entón, a última xeración, quizá que se preocupou un pouquiño do monte, foron as dos nosos bisavós. Bueno, ti eres do 70. No, nosos avós, no. Eu son do 71. Pero nosos avós, sí. Nosos avós, meu abuelo, sabían todos os montes, e miña abuela igual, todos. Na Mariña, en Lugo, que hai unha cultura forestal de bastantes xeracións, non pasa tanto como pasa, pois, por exemplo, no Barbanza ou noutras zonas nas que hai moito máis minifundio, as fincas son máis pequeniñas, todavía se fala en cuncas, en ferrados, e non sale a conta pois unha xestión forestal como a que se fai na Mariña, nesas zonas que, bueno, que xa levan moito tempo traballando. A xente que te contrata a ti, por que quera topalas? Por que quera topar as fincas? Que interés ten? Económico? Principalmente un interés económico, é dicir, se ti tes un ponlle, eu teño clientes, por exemplo, con ata 170 e pico fincas. Que dices? Sí, pois unha familia... Unha persona 170 fincas? Uns irmáns que seu pai fixo vida en Sudamérica, en Venezuela, e agora atópanse, pois, con que, ademais de seu pai xa falecido en Venezuela, pois seus tíos falecidos en Noia, pois, non tiveron heredeiros, entón, eles herdaron todas esas propiedades. Tens que buscar as 170 fincas. Claro, é que unha persona que che vende Venezuela, que crees que vai saber onde está o monte? Que non sabe nin por onde empezar a mirar. E os veciños? Os veciños moitos saben cales son, as que están máis cercanas ao núcleo rural, sí, porque dís, pero engañan, ao mellor. As fincas destas, valo ter fácil, as que están cheas de xestas son as deles. Se levas en Venezuela 40 anos, pois... É normal, pero claro, despois tens que mirar montes. O monte é moito máis complicado de localizar. Sí, máis que un monte tens que patear monte e atopar un marco nun monte non hai unha baliza aí marcándoche que aquí tes o... Tú agora se eu teño que marcar unha finca, que me recomendas? O das estacas de hormigón ou que? Unha media vigueta. Pero por que media vigueta, non vigueta enteira? Como se queres poner 4, eso xa... Con media xa non a perdes, home. Pero a vigueta de marco ou moitas viguetas? Unha vigueta en cada esquina. Unha vigueta en cada esquina? A vigueta move má para arriba, para baixo... Pero meteslle unha base de levas... Teño visto viguetas cambiar de provincia. Cambiar de provincia, vigueta. Entendo que ti vas a un porcentaje ou un fijo, como é? Sí, a ver. Ou tú cobraslle según aparezcan? O tema da monetización é complicado, non? Porque ti tes que buscar unhas propiedades, pero ninguén che garantiza que esas propiedades vayan ter... Primeiro que aparezan, que é o primeiro, é dicir, a propiedade pode aparecer ou non aparecer. Se non aparece, pois, ti, que lle vas cobrar? Eu sempre digo,
eu non te vou cobrar se non atopo nada. É un pouco o coste de oportunidade, é un reclamo bo tamén. É unha forma de marca. Se non atopas a finca non lle cobras nada. Se non atopo, non, que che vou cobrar? Quer dicir, podo che dicir que estiven 6 horas buscando a finca, non te entrego nada, non me sale a min do corpo decirche, pois son... Pero estuve unha semana co coche para arriba e para baixo. Bueno, pero é o coste de oportunidade. Sí, buscas o balance, non? A ver, que tamén todo isto empeza nun traballo documental, é dicir, hai xente que non se move ben na administración, é dicir, hai xente que me contrata e nin sequera se preocupou de ir a catastro e pedir un inventario dos bens do seu pai ou do seu nai falecidos. Pero vaime prova, tú primeiro que faz? Vas a catastro, vas á casa polos papeles, cal é o primeiro paso que daste? Primeiro, venche o cliente, non? Vas a casa, explícache o que hai... Papeles. Eu teño... Sácame os documentos, vale? Salche hasta a licencia do trator. Todo o que teña. Todo o que teña, porque ao final, claro, ti faz un traballo para un heredeiro, eu sempre lle digo, cantos sodes neste cupo? Tedes irmáns ou tíos nesta mesma situación? Porque ti ao final estás buscando unhas propiedades que igual levan no abandono dende tempos non xa do cupo dos teus pais, sino en tempos dos teus avós, bisavós ou tataravós. 100 anos. Tranquilamente. E despois pasa unha cousa tamén, que isto foi unha cousa das que máis me chocou ao principio. Eu se collo o que se chama cupo xeral, que é o documento pois do meu tataravó, onde viña toda a relación de bens e todos os cupos que se formaron. Eso non é o testamento, eso é... Non, ese é o cupo xeral. O cupo xeral é onde se describen todos os bens que forman parte dunha herencia. Enuméranse todos os bens e fanse as adxudicacións. Se meu tataravó tivo 3 fillos... As partixas. Pois as partixas son os cupos, eso é o mismo. As partixas. Falamos do mismo. Vale, as partixas. Entón, formáronse 3 partixas, 3 cupos, tal. En eses cupos tiraste conta, pois eu cando collín os papeles de cando miña nai e meu tío partiron a herencia de meus avós, alá polo 2000 e pouco, pois fijábame que os nomes dos lindeiros cos montes eran exactamente iguais que os nomes que figuraban no documento de meu bisavó e de meu tataravó. É dicir, ti estás buscando no ano 2000 e pouco un lindeiro que xa era heredeiros de Pedro García Calvo en 1926. Non vai ser nin García, nin vai ser... Vamos... non o vas a topar, porque estás buscando unha persona que leva falecida máis de 100 anos. Entón, despois, que registros podes usar? Os arquivos provinciais. Pois na Coruña, o Arquivo do Reino de Galicia... Pero iso hai que saber, hai que ir ali... Hai que mover. Hai xente moi eficiente no Arquivo do Reino de Galicia... E tú non pensache en coller como a calleja un helicóptero? E ir cas vellas no helicóptero... A ver, señora, que era dali, esa? Esa pode ser... Cuidado, podía estar ben, Podía estar ben. Mira, unha cousa que me interesa moito. Unha cousa que me interesa moito, porque pasou na miña familia hai pouco, e nos foi imposible. Buscamos os propietarios, non a finca, os propietarios dunha finca e nos demos atopado. Nos demos atopado. Que datos tes? Non tes ningún dato? Non tes un nome? Había algún dato, pero a realidad foi que nós non fomos capaces de atopalos. Tú como faz eso? A ver, que podes facer? Se a finca sigue sendo a mesma finca que era, pois, en 1958... Bueno, claro, dunha persona que morreu aí a 80 anos, morreu en Argentina, ao mellor. En 1958 catastrouse todo o que é rústica, e utilizáronse o que se chaman as fotos do voo americano. Foron os americanos que percorreron toda España e fixeron miles, decenas de miles de fotografías. Eses non eran os que iban polas casas vendendo os cuadros das casas? Non falamos dos mesmos, tal. Que había uns sinvergüenzas que se dedicaban a eso. Aí hai unhas fotos, unhas cartografías, nas que ti podes ver, pois, a finca en cuestión que estás buscando. Bueno, como estaba dividida daquela. Sí, por eso te digo, se non variou a forma da finca, tal, pois ti podes mirar como eran en 1958. E onde está iso? Isto consérvase nos arquivos provinciais. Son documentos catastrais desprotegidos, porque teñen máis de 50 anos. Na provincia, en cada provincia hai un? Sí, na Coruña está no Arquivo do Reino de Galicia. Vale, en Lugo, dime Lugo. En Lugo está no Arquivo Histórico Provincial de Lugo. Apúntame aí, Arquivo Histórico Provincial de Lugo. De feito, en Galiciana, na páxina web de Galiciana, tes todas as fotos... Están todas as fotos aí? Están colgadas, as da provincia de Lugo están todas. As de Lugo, as de Pontevedra e as de Ourense incluso están na propia web do catastro. Na páxina galiciana? Sí, sabes a Biblioteca Digital de Galicia? Pois en Galiciana as fotos aéreas
de Ostras, todas... pois iso é un avance, porque Sí, é un podes avance. chegar a ver a finca tal cual, sola. Podes ver a finca, que pasa? Que non sabes quen é o propietario do lado. Para identificar quen é o propietario do lado, xa tes que ir físicamente ao arquivo provincial ou poñerte en contacto con eles. É que aí, cando pasaron os americanos co avión, fixeron unha cousa mal. Tiñan que poñer a cada propietario na súa finca. Claro. Mirando para arriba, e iba ta, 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 ta. Cal foi o... É que me parece apasionante o teu traballo. Cal foi o caso máis difícil que resolviche, que dixeche tú, wow, este pensei que non iba a conseguir e consegueuse? Resolveuse casi de casualidade. Para vouche explicar. Por exemplo, en catastro, os concellos divídense en polígonos catastrais, non? Pois hai, ponlle en Noia, 50 polígonos catastrais. Bueno, pois... En cada concello hai varios polígonos. Sí, hai nos que teñen 100 e pico, hai nos que teñen 50, bueno, tamén depende da extensión do concello e do parcelado que está a propiedade. Vale. Pois, que pasou? En Noia hai unha zona, en riba do polígono industrial, na que en algún momento entre 1990 e 1995, perdón, 1995, que foi cando se fixo o polígono industrial, pois a alguén se lle dou por renumerar as parcelas. Entón, claro, ti tes os documentos, as cédulas catastrais vellas, os teus bisavós ou tíos, tal, e cambiaron os números. E diste, bueno, nada, vamos buscar a foto aérea para ver que parcela era, e agora miro no mapa do catastro e miro que número lle corresponde. Pois ese día o avión americano debía ter néboa, porque a foto dese polígono está sin parcelar. É dicir, non están marcadas as divisións das fincas. Entón, dis, bueno, pois, como nunha concentración parcelaria, en algún lado estará a correspondencia entre o número vello e o número da parcela nova. Pois eso, movín Roma con Santiago, na Xerencia Provincial do Catastro na Coruña, falando ca xente do Catastro Histórico en Madrid, e non aparece por ningún lado a correspondencia das parcelas. Ao final, daste de conta que tes moitos clientes nesa situación e acabas dando con esas parcelas, pois eu sempre o defino. Isto é como un crucigrama. Ti empezas cunha definición, neste caso tes uns lindeiros, e tes que montar, resolver todo. E cando vas encontrando un, pois ese axúdache a localizar o outro. Pero eso son cousas que, claro, que... E tú que sabes desto da ordenación do territorio, que é o que se debía facer neste país? A pregunta é gorda, que é o que se debía facer neste país para que dunha vez quedara todo ordenado, archivado, e que todo o mundo soupera cales son as súas fincas? Si é posible, sabes? Si é posible, que ao mellor non é posible. Sabes, que houbera un ordenador onde poñas o nombre, poñas as coordenadas e digan isto é de fulanito, fulanito, bum, bum, todo. A ver, eso é o catastro, pero que pasa? Que o catastro sucede eso, que moitas están con titular descoñecido ou a nome de heredeiros. Como podes solucionar eso? O problema empeza co que tes na casa. É dicir, ti non podes esperar a verte nesta situación cando faltan teus pais ou cando faltaron teus avós, porque teus pais xa pouco saben da película e teus avós fai anos que non están por aquí. E que recomendas facer entón? Home, a xente hoxe en día, todos aqueles que teñades fincas e non sabedes onde están, pois apurade, porque a medida que van faltando a xente máis bella dos lugares, a xente máis bella da casa, antes en todos os lugares, en todas as parroquias, había un cortador de madeira que era un pouco que máis controlaba eses temas. Agora xa son empresas de outro tamaño que... Había un maderista, non? Que se di, había un maderista. Había un maderista, sí. Agora son empresas de outro tamaño que xa non teñen ese coñecemento, que utilizan procesadoras, van a outras escalas, e non hai o coñecemento do territorio que había antes. Entón, se ti esperas a que falten os vellos na casa, despois vas a topar neste tipo de situación. Con eso hai que ir ao notario, hai que ir a algún sitio, hai que... Non, simplemente apuntalo. A ver, ti cando faz a aceptación da herencia, o notario debe trasladar ese cambio de titularidade a catastro. Que sucede? Moitas veces o notario atópase que esas fincas... Pero hai xente que morre e siguen a nombre deles, pasan 30 ou 40 anos e non se cambiou a titularidade. Moitas veces o catastro cando identifica que está a nome dunha persona falecida, pois... E non será porque a xente non quere pagar impuestos, porque entendo que se o cambias de titular tens que pagar, non? Non, en Rústica está... A ver, en Galicia está moi... En Monte non? A ver, por partes. Primeiro, sucesións en Galicia, ata 1 millón de euros, prácticamente estás exento. Poucos hai que teñan unha sucesión de 1 millón de euros. Bueno, despois, por transmisión patrimonial, ti na compra-venta de rústico, tamén está subvencionado, é dicir, telo que liquidar na oficina registradora, na oficina liquidadora do registro da propiedade, pero non tes que pagar ningunha taxa porque está subvencionada. Cal sería unha das posibles solucións? Isto hai que promover
combatir un pouco o minifundismo endémico que temos en Galicia. É dicir, tes que promover permutas para que a xente, eu sempre digo, eu prefería, en vez de ter 52 montes na casa, pois ter dous, en vez de 3 hectáreas e media, quedarme con dúas. Pero eu que quero é vender todo. Un sitio que diga, vendo a herencia, que veña, canto me das, o que queires, toma, levo, buscas tú a ver onde está. Eso existe ou non? Eu podo vender a herencia sin saber onde está? Sí, ti podes vender a Oxe, herencia. precioso. Pero obviamente vanse a pagar moitísimo menos que Que si... me paguen o que seña bon todo. O que veña todo. Podelo facer. Mira, unha cousa. Como se chama a señora? Estrella. É que hai unha señora que se chama Estrella que ten 1 millón de fincas. E quería facer unha... Onde vai Estrella? Estrella. Ven pa aquí, Estrella. Dale un aplauso, Estrella. Ven pa aquí. A primeira consulta é gratis. Séntate ali. Como estás, Estrella? Paga Roberto primeiro. A ver, contanos o caso. Que che fixeron? Que che pasou? Tú debías ser xerif, debían che dar unha estrella. Xerif Bill. E ir polas parroquias nun cabalo. Dice, e ven o xerif das fincas. Que pasou, Estrella? Pois a min pasoume, estou afónica. Estás afónica? Espera. Bebe auga, ven por agua. Resulta, Espera, traduzo eu, dime. resulta que a min pasoume, A él para la pasou, eh? para non tanto gallego. Entendo perfectamente. Monumento, entendo gallego, xa de noia. Todo o rato. Vai pensar que era de Cincinnati. Pasoume que eu botaba patacas nunha finca. Sí. E a señora nunca me facía caso. Nunha finca túa. Nunha finca miña. Bueno, bueno. Bueno, ela botaba na miña. Que guapo. Claro. Sí, porque, por exemplo, aquí é o de Rejo, aquí é o Marco. Sí. Entonces aquí tiña que botar as patacas ela. No Marco non se pode Bueno, botar pataca. Pois ela botou máis. É verdade ou non? No, no Marco non, Como se tens que chama? deixar o de Rejo. O rejo ten que quedar libre. Claro. Bueno, pois ela botou 3 regos para o meu. 3. 3. Vaya campeona, que buena. Ostras, 3 regos, eh. Ostras. Buah. Oh, no. A vella botou un rejo, digo, ahora voulle meter outro. Tal, voulle meter outro máis. Si, para eso pasou 3 veces. Era a terceira. E tú dixeche? Oye, no, dixolle unha vez, pero como que fala co can. Entonces, A ver se é unha eteria, non dá, señora. Vale, e que? pero despois colleu e dixen, hostia, cabo eu. Colleu o tractor, polo rego, apañei os cachalos todos e botei-nos para o meu. Xa o arreglou ela. Oye, todos estes chistes que facemos aquí en Galicia de movimento de marcos, na realidad ti constatas que dices tú, este marco non estaba aquí. No, movimento de marcos, a ver, algún hai, pero é moito xa o chiste dos marcos. Tú non biche cousas así moi graves de mover marcos, non? Houve cousas que dis, a min isto non me cadra por ningún lado, ou aquí hai algún tipo de error, ou aquí alguén E además é curioso, fixo unha jaimitada. chamache a atención que o marco sempre o moven hacia o do outro. No. Que decir, nunca o traen po seu. Sempre vai, Sí, sí. sempre vai pa fora. Ao contrario, ao Arrimando as contrario. cosas en riño, claro. Pero non biche moito, non? Que sí que ves que hai titularidades que mirando un pouco xa sabes que son erróneas, é dicir, Sí. ti hai fincas que chegas, miras un pouquiño, rascas Non nos dá os metros. documentos históricos e dis, coño, esta finca non é túa. Ou esta finca sumastes a do lado, que sabes que está en Ecuador e dixestes, este xa non vai volver, e queda para min. E ti tes algunha finca que non das encontrado? No, Tú non teño, encontraches todas, non teño moitas fincas, sei de todas. Todas? De todas. Todas? De Todas. teus avós, de teus bisavós? Todas, porque eu xa herdei de meus pais. Vale. Seinas de todas. Estarán máis ou menos, pero No, están. tes que limpalas, Como que as teño que limpar? Non vale que estén como tes que limpar, se non están limpas. Pero non lles vou pasar a fregona. Oye, Manuel, non sei, me apasiona o teu traballo e, por unha parte, vexo o conocimento que tes, porque, bueno,
a partir da túa familia, pois dedicaxete a estudiar moito eso, e me dá a sensación de que o talento tamén, e un pouco tamén dá a sensación, ou deu unha sensación nesta entrevista, a querencia que tes por esta terra, e por a xente que... Porque claro, ahora falamos de fincas rústicas, montes que agora non valen para nada, que están aí tal, pero eu acordo agora do meu avó, de miña avoa, ou de meus bisavós, para eles aquelo valía, porque aquelo era o que tiñan, e iban ali a rozar, a facer, e entón, agora, ao mellor, non vale moito, pero naquele momento tuvo moito valor. Se me permites, eu sempre digo, é dicir, agora a xente isto moitos veno como unha carga, pero quen che di que isto que agora forma parte do seu legado familiar, pois teus bisavós, teus tataravós, ven que ellos quitaron do lombo para que agora ti che viñera regalado por herdanza. Entón, home, pois un pouquiño de respeto á historia pois dos nosos... Señor. Todo de acuerdo, aplauso grande para Manuel. Aplauso para el otro. Vamos, Xuxo.